Abundan as pegadas de culturas e civilizacións prehistóricas e romanas. Por exemplo, testimonios de presenza romana son a calzada Perloca Marítima, que cruzaba a Leoira o Monte de Asados, cara á Marquesa, onde se atopou unha lápida de tempos de Nerón, ordenando as persecucións aos cristiáns, continuando a calzada por Asadelos cara a Taragoña. Os fornos. Alí houbo unha minaría onde se quitaba estaño para facer armas na guerra. As armas feitas ou o estaño vendíanse aos rusos. O Parque dos Patricios foi un hostal no cal os viaxeiros podían quedar a dormir ou a comer. Tamén serviu como ultramarinos. No CD Unión de Asados hai tamén unha liga feminina. Entrenan 3 veces á semana, martes, xoves e venres, e xogan os domingos durante a liga. Pero tamén teñen torneos. Hai sobre 18 equipos. Este é o campo onde entrenan.